Máis de 350 rapaces percorrerán Boiro nunha nova edición da promoción do ciclismo boirense. Un ano máis, homenaxease a un dos pioneiros deste deporte no municipio, Ricardo Ribeiro. Este sábado, as bicicletas tomarán Boiro na 37ª promoción do ciclismo Gran Premio Ricardo Ribeiro. O Club Ciclista Barbanza organiza esta cita na que un ano máis haberá unha gran participación, xa que preto de 250 ciclistas competirán polas rúas do municipio. Empezará o sábado ás 3:30 da tarde, ca salida da categoría Alevín, faceremos unha carreira en ruta de 5,5 km. A continuación, ás 3:55, faceremos ali nas pistas, nun circuito cerrado, da modalidade inclusivo, xa que este é o terceiro ano que o facemos, máis que nada para darlle visibilidade a este tipo de a estas persoas que sabemos que están aí e que tamén teñen o seu dereito a participar. Dará un recorrido de 2 voltas ao circuito cerrado dun kilómetro, máis ou menos. Ás 4:15 sairá a categoría infantil, onde se percorrerán 13,8 kilómetros. Que pasará por os distintos sitios do Concello de Boiro, como o Cabo de Cruz, Saltiño, Barraña. E ás 5 será a categoría para os máis pequenos, que dará unha volta ao circuito cerrado. A categoría de principiante darán 2 voltas ao circuito cerrado tamén. E ás 5:30 será a categoría de cadetes, tanto masculino como femenino, e tamén as juniors femeninas. Que esa carreira será unha carreira en ruta de 51 km. Que pasarán por Tespón, Taragoña, Rianxo, Bexo e Boiro. Haberá 2 portos de montaña e 2 metas volantes. Esta carreira é puntuable para a Copa Galicia Xuvenil, en la cual están aproximadamente unos 105 corredores inscritos de esa categoría, y luego en las de escuelas, que Boiro se presenta muy fuerte y es uno de los clubes que tiene una mejor cantera y entre calidad y cantidad de chiquillos. Y en esta categoría junior, ya os digo, es el trampolín ya para la categoría semiprofesional. Y en esto mismo, pues desde la Federación Gallega de Ciclismo, dar las gracias a los patrocinadores oficiales. O concelleiro de Deportes de Boiro, Marcos Fajardo, destacou o papel de Ricardo Ribeiro na promoción e práctica do ciclismo no municipio e tamén o labor do Club Ciclista Barbanza. Este clube sigue apostando por promocionar este deporte e por formar a deportistas, en este caso ciclistas. 40 anos xa valan de historia, algo máis de 40 anos xa, formando rapaces, nenos e nenas, cada vez máis. É un orgullo para nós, para o deporte boirense, pois ter este clube aquí, aínda que leve o nombre de Clube Ciclista Barbanza, son daqui de Boiro, evidentemente ábrense a toda a comarca, e para nós é un orgullo poder contar con clubes como este, donde importa tanto a formación dos nenos e nenas no deporte do ciclismo. A celebración desta proba obrigará a cortar o tráfico en Boiro durante unhas horas da tarde do sábado, algo polo que se desculpou porque soi ocasionar molestias aos veciños. Ten que ser así, a seguridade por encima de todo. Hai moitos nenos participando, nenos e nenas, se cabe, aínda temos que ter moito máis cuidado a hora de organizar ese tipo de eventos, non? E, por suposto, agradecer tamén, falando desto, a Protección Civil, a Policía Local, a Garda Civil de Tráfico, que sempre son tan necesarios e imprescindibles para realizar este tipo de probas deportivas. Este sábado, día 26, o ciclismo tomará Boiro coa disputa da 37 promoción do ciclismo Gran Premio Ricardo Ribeiro. A competición comezará ás 3:30 da tarde coa categoría Alevín.